no inverno, nesas grandes nevadas, ao redor da lareira, xuntábanse os veciños e as veciñas e contaban historias. A luz era cinematográfica, non? Eran grandes contadores de historias, porque era unha tradición oral de séculos. A min esas historias chegábanme moito. Había historias que estaba 2 ou 3 meses dándolle voltas. E a primeira vez que fun ao cine, ver aquelo, non? Como este cine, non? Todo escuro, é unha luz que ilumina. Eu sempre lembro, por primeira vez, de mirar sempre para atrás, non? De dicir, pero onde sai esta luz, non? E eu, desde eso, tiven claro que a gran pantalla tiña que ser a nosa lareira para seguir contando historias, as nosas historias, na nosa cultura e no noso idioma. Ola, son Beatriz, son profe de galego no Instituto da Guía en Vigo e levo 23 ou 24 anos traballando. Cada vez noto máis desapego coa lingua, sabes? Hai un distanciamento moi grande, porque xa non nos senten como algo propio. Incluso se hai unha boa actitude, se hai unha actitude positiva cara ao galego, pero non sentilo como algo propio, é como se delegaran noutros a responsabilidade propia de mantemento da lingua, de defensa da lingua, de unha actitude activa, non? E iso ten moitísimas outras repercusións, claro, no uso. Pois chamome Julio Lorenzo, son actor de dobraxe, tamén director, formador en ocasións, e levo agora mesmo pois a frioleira de 29 anos facendo dobraxe, e moito tempo, a verdade, demasiado. Son Goanda, loitaches como un valente. Despídeme de túa nai e dille que o sinto. Respecto a personaxe de Son Goku, que é pola que moita xente me coñece, a verdade é que foi impactante, sobre todo nestes últimos anos. Eu empecé a facer a Son Goku de maior, de repente un día no capítulo 100 e pico, pois chamaronme do estudio, eu xa estaba participando na dobraxe de Dragon Ball, estaba facendo outro personaxe, e de repente me chamaron un día, me puxeron ali diante dun vídeo e me dixeron, mira, ese va a ser ti. E resulta que Son Goku dun día para outro, dun capítulo para outro, medrou. Tanto eu como moitos compañeiros que participamos e que están participando nesa serie todavía, démonos conta do que realmente significou esa serie para moitas xeracións de galegos. A través de Messenger, de Facebook, de Twitter, a xente vai interactuando con nós e daste conta realmente do que significou, non? Da cantidade de xente que vía esa serie, a cantidade de seguidores e de fans que ten, é impresionante. A verdade é que a min, digo en serio, chegoume a impactar. Eu son Ana Maciñeiras, son actriz de dobraxe dende principios da TVG, case, levo máis de 20 anos traballando neste sector. Na actualidade, a situación da dobraxe en galego é devastadora. A televisión non está enviando traballo en galego, simplemente con que calquera espectador observe a grella da TVG, verá que non se está emitindo traballo dobrado, máis que prácticamente na animación. E a animación xa non é o que era. O Xabarín non ten a presenza que tivo noutros momentos para Galicia, no que incluso se falaba dunha xeración Xabarín, moi orgullosos, por certo, todos os que estivestes nela. E na actualidade, pois non, trabállase moi pouco, estamos vivindo momentos de traballo e espera, pero o tempo de espera é moi longo e o de traballo é moi curto. Entón, pois sobrevivimos a base de subsidios de desemprego e pouco traballo para a dobraxe en galego. Unha obra audiovisual dobrada ao galego gaña polo idioma, simplemente. O idioma que non é pouco. Estamos en Galicia, o noso idioma é o galego e débese fomentar dende as institucións e debería ter unha discriminación positiva. Non sei se aporta algo a maiores, para min é importante en si mesmo o feito de que unha película
estea rodada en galego ou estea dobrada ao galego. Para min, sobre todo, rodada en galego. Ten que ser un valor en si mesmo. O que ti tes que crear é un público que reciba iso, é dicir, un público que necesite, que vexa con gusto as obras en galego, e ese é o problema, creo eu. Crear o público, como é tamén para as lecturas, crear un público que autónomamente vexa audiovisual en galego. Para min o cine é contar historias e historias que cheguen ao espectador e espectadora e que trascendan. Para chegar a eso, eu cando penso unha historia penso en galego, porque eu son galego, non son chino. Se fora chino, faría en chino, vos lo digo. Eu cando penso unha historia, que me sale? Pois me sale que son galego e non me sale outra cousa. Como vou a facer a Esmorga ou como vou a facer Sicilia, a última película miña, na Costa da Morte, que vou a facer en chino ou en castelán? O idioma é unha parte infundamental, como é a luz, como é a maquillaxe ou a perruquería, o vestiario, para que esa historia chegue a emocionar e chegue ao espectador e a espectadora. Porque senón é artificial, e o artificial non chega. Eu creo que hai que intentar sempre relacionarse, facer creíble o que contas, non? E como faz creíble unha cousa? Si vas a esencia das cousas que vas a contar. Home, nos evidentemente como actores de dobraxe a nosa experiencia nos di que a nosa labor para o que foron todas as xeracións que medraron co Xabarín, cas películas, cas series, foi bastante boa no que respecta á normalización dun idioma que viña de dar tombos por aí, que non estaba aínda moi asentado. Colaboramos un pouquiño neso, na normalización, que se establecese na xente. Sei casos de xente que non é, seino porque mo comentaron sobre todo, xente que non é galego falante, sin embargo que non entende, e non entendía no seu momento, pois ver Dragon Ball en castelán, non o entendían. Sabían os openings e os enderings en galego, tal. Iso dame unha idea e nos dá unha idea do que significou realmente a dobraxe para moita xente aquí en Galicia. Evidentemente eu abogo porque se manteña, non? Vaime na profesión e tamén un pouco polo propio idioma e a normalización do idioma. A dobraxe xoga un papel moi importante na normalización, recoñecido pola RAC e recoñecido polo ILGA, que ademais o Instituto de Lingua Galega, que sería o ILGA, non só está de acordo en que se dobre para normalizar e normativizar o idioma, senón que aposta porque se fomente. Cine en galego, sí, procuro velo e ademais procuro porque afortunadamente hai cines en Vigo, os cines norte, que cando hai películas en galego pásanas en sesión matinal para os centros de ensino, e sí que procuro ademais levar o alumnado, un pouco por eso, ¿no? Porque por crear público, que me parece fundamental. Me llamo María, trabajo en Multicines Norte de Vigo, me encargo de la programación, aparte de estar por salas y proyección de películas. Nosotros somos como más independientes, trabajamos diferente a las salas comerciales, no llegamos a todos los títulos que ellos tienen, pero sí a algunos de ellos. Ya mismo las distribuidoras, ya hay ciertas cosas que no nos las darían, porque saben que el tipo de público que tenemos no vendrían, no serían minoritario. Y sí que trabajamos, hacemos cosas diferentes, hacemos eventos, hacemos presentaciones de películas con el propio director en la sala el día del estreno, hacemos eventos clásicos de películas clásicas, aún hace poco tuvimos la película de Fedora, ahora vamos a empezar con unos clásicos de Warner, que pues empezamos con La Naranja Mecánica, y hacemos cosas diferentes para poder sobrevivir, si no, no sobrevives, está claro. Aquel país que non ten cine non existe. E o cine non só é un instrumento para contar historias e manter viva esa chama da nosa cultura, o noso idioma, non? Sino tamén para que os espectadores e espectadoras galegos e galegas aprecien o seu, sabes? Porque non lle damos valor ás cousas que temos ao noso redor. E iso saben os norteamericanos. O cine norteamericano sabe que o cine ten esa capacidade tan grande de enseñar e mostrar unha cultura, unha forma de vivir, unha forma de vestir, de comer. Imaginade que importante é, non? Entón, esa gran pantalla é fundamental, porque de alguna forma estamos valorando o noso e dando a coñecer o noso no mundo.
Ao final isto é como todo, tes que adaptarte, tes que non reciclarte nin nada, simplemente adaptarte a esa nova maneira de dobrar e a partir de aí pois seguir adiante. Os tempos antes eran máis pausados, agora vai todo máis rápido. Aínda que naceses para isto, tes que ter moita paciencia, tes que insistir moito, vas levar moitos chascos e moitas alegrías dun día para outro. Isto é un carrusel, é unha montaña rusa, na que un día estás arriba, outro día estás abaixo. E como dicimos nos na profesión, ou morres de fame ou morres de cansancio. Entón, paciencia, eso é primordial para a xente que queira iniciarse aquí. O noso cine ten que estar, en este momento, estamos técnicamente, o sea, o equipo técnico e artístico, estamos preparados, despois de moitos anos, non, que marcou un camiño Chano Piñeiro con Sempre Sonxa, non, e cas súas curtas, Mamá Asunción, por exemplo, que triunfou en todo o mundo. Chano marcounos un camiño que para min é un referente, non? De que é posible ter cine, facer cine, contar as nosas historias e depois estar no mundo, non? Nós temos que estar no cine comercial competindo cas grandes superproduccións porque estamos preparados para elo. E temos unha tradición, temos unha cultura para eso, non? El futuro está, bueno, cuando empezó la crisis sí que se notó un bajón ahí en el nivel de las películas, en la cantidad de películas, pero bueno, ahora parece, llevamos un par de añitos que parece que se está levantando, están invirtiendo mucho más y oye, yo creo que bien, en plan cine, bien. Y sobre todo aquí, por ejemplo, en España sí que se notó un poquito el repunte, sobre todo ahora hay directores jóvenes muy buenos y bueno, algo sí que se está viendo. Pois a verdade é que o futuro da industria aquí en Galicia é complicado. Non sabería dicir para onde tira, porque realmente agora estamos nun mare magnum, estamos aí, non sei, nunha cousa rara. Para onde se encamina é difícil de dicir, porque está todo cambiando, o panorama empresarial está cambiando, é moi volátil, e realmente non sei para onde se dirixe. Agora mesmo creo que ninguén podería dicir de aquí a curto plazo onde vai acabar todo isto. Se vai medrar, se vai baixar, se vai manter. Home, o que nos esperamos, evidentemente, que mínimo, virgencita, que me quede como estou, non? Que agora mesmo pois, se manteña así e oxalá que suba, que haxa traballo para todo o mundo, e cando digo para todo o mundo é desde os actores de escena, actores de dobraxe, por suposto, toda a xente que está detrás, técnicos de son, iluminadores, etcétera, etcétera. Iso vai ser bo para todos. Pero realmente non podo dicir para onde se encamiña porque é complicado agora mesmo, tal e como está o panorama. Eu, con respecto ao futuro, son pesimista. Con respecto ao futuro do galego en xeral e da cultura galega en xeral, son pesimista. Primeiro, claro, a presión do castelán e da cultura, digamos, española en xeral é moi forte, pero a iso o galego xa perviviu durante moito tempo, pero ademais agora hai unha cultura, digamos, universal en música, en cine, en todo, non? E entonces, contra iso, a maneira de pervivir é tendo un vínculo co propio, e ese vínculo, como vos dicía antes, ese vínculo para moita xente xa está roto. Hai ese desapego, ese distanciamento, co cal a verdade é que son pesimista. Bueno, mira, consellos para se queredes metervos nesto tan fermoso que é o cine, que, vos digo, é unha pasada, facer cine é conquistar o paraíso, o sea, vivir no paraíso. Sí. Hai un proverbio chino que di busca un traballo que che goste e non traballarás nunca máis. Bueno, pois o cine pode ser eso, non?